Moi boa noite, señores espectadores. Benvidos a unha nova edición de Quen non quere ser millonario? No programa de hoxe de Quen non quere ser millonario, conocido tamén como 50 por 4, recibimos un concursante moi especial, un cidadán de Portugal, ao que lle vamos chamar portugués, que se chama João Simões, e que recientemente lle tocaron 190 millóns de euros na lotería europea. Hoxe vén aquí a concursar con nós para ganar outros 50 millóns de euros, João Simões! Boa noite, João. Boa noite. Que tal? Como estás? Moi ben. Vaya recibimento, eh? Moi bonito e sin pagar un peso, Roberto, eh? Bueno, João Simões, no, dixen ben, tiña Boa apuntado aquí que vostede é cidadano portugués. Son Castelo Branco. Castelo Branco, e tiña aquí anotado que lle tocaron a vostede 190 millóns de euros. Dixen ben, no? Sí, Roberto, sí. Igual non viche a televisión de Galicia esta temporada, entón ao mellor non estás enterado. Pero repítono, eh? O que me fai raro a min que vostede tocándolle 190 millóns de euros que veña a concursar aquí a Quen non quere ser millonario, a ganar máis cartos. Ben, porque Por qué? por dúas Por coisas. qué? Dúas coisas. Por qué? Porque dúas coisas. A primeira cousa é que cando un se fai a ter cartos, a gañar diñeiro, que quere máis diñeiro non? O carto chama ao carto. E a segunda? E a segunda é porque son João Simões e faço o que me sai dos collóis. Ei! Va lá! Bueno, João, pois imos entón a comezar a xogar. Recórdolle como vai o concurso, non? Chámase 50 por 4, son catro preguntas para ganar os 50 millóns de euros. Moi ben. Si acerta a primeira pregunta, ganará 1 millón de euros. Si acerta a segunda, 5 millóns de euros. Si acerta a terceira, 10 millóns de euros. E si acerta a cuarta e última, 50 millóns de euros pa vostede. Son Eso, catro. eso é o que veño eu, aos 50. Moi ben. Non quero calderilla. Quere... Quere, si quere arrancamos xa ca primeira pregunta? Por favor. Está preparado? Sí? Estou máis Xogamos con João Simões a pregunta, a primeira pregunta do millón de euros. Quen é o autor da famosa frase "O que se minte a sí mesmo e cree nas súas propias mentiras perde o respeto de sí e dos demais? Ao non respetar a ninguén, acaba por entregarse ás paixóns e aos pecados máis baixos, chegando desta maneira a convertirse nunha persoa que nin se quere a sí mismo nin quere ás demais, polo motivo de que el se sinte atrapado nun devenir nos acontecementos que el non sabe si é el ou el é o outro"? E... Entendeu a frase? Perdón. Perdón, Roberto. Perdón, Foi-se-me, estaba a pensar se tudo isto será baixo consumo, se non é. Perdoa, Roberto. Moi bien. No, pode repetir unha pregunta, por favor? Resúmeme, porque vin que estaba así, bum, bum, bum. Resumo. Resumo yo. Quen dixo a famosa frase "o que se fai mal a sí mesmo faille mal aos demais xa"? Esa é a frase. Mas todo de despois, non é? Opcións: A. Mariló Montero. B. Fyodor Dostoyevsky. C. Miguel de Cervantes. D. Brito Simões. Dostoyevsky. Seguro? Seguro, Dostoievski, sí. Metestes aí a Brito Simões, que tamén é moito dicir tonterías, mas non é el, non. V. V. Fyodor Dostoievski. Seguro? Seguramente, eu como viñas todo con Dostoievski, sei todo de Dostoievski, eu, eh? Aí fódote bien, Roberto? Como viñas con Dostoievski, jódote, eh? Moi ben, pois entón marcamos a B, Fyodor Dostoievski como o autor da frase. Tivo sorte ao conocer a Dostoievski. Gosto moito de Góstalle, non? Dostoievski, gosto moito, eh? Ben, escribeu ou dixo Fyodor Dostoievski a famosa frase, comprobamos. Efectivamente, Fyodor Dostoievski. Efectivamente, unha das máis famosas frases de Fyodor Dostoievski. Correcto. Ben, Gosto non? moito da súa Dostoievski. nobreza, do seu saber facer, Dostoievski. É Moi ben, gracias, Joao. Sempre gostei de Dostoievski. Moi ben. Dende que chegou ao Celta de Vigo, sempre me gustou. No lateral. Sempre. Moito ben. Xa ten vostede 1 millón de euros. Plántase ou xogamos polos 5 millóns? Planto eu o que, ah. Eu viña a xugar, dalle, viña, va. 1 millón Vamos de pola de, sí, pola Va. segunda. Sí. Home, 1 millón Vamos. fago eu. Faço eu. Ten que perdonar, Joao, porque sabe que estamos na televisao. Temos que ir a publicidade un momento e xa volvemos A coa dónde? segunda A pregunta. dónde? Publicidade, volvemos ahora con Joao Simões. Quédache moi bonito o zapato rojo sulfatando nas patacas. Ai, que estes días fixo unha calor, pero de chifre. Ricardo. Paco! Pero Xa está. Non contestou. Non contestou, pero cando chega a casa ten unha perdida. Ten unha perdida cando chega a casa xa sabe que chamaron. Oiga, apárteme o coche de aí, hombre, que quero pasar pa diante. Tonto! Pero será mona, carallo! Mona! Moi boas noites de novo, aquí seguimos, recórdolles, póñolles en antecedente, antes de irnos a publicidade, estamos xogando con Joao Simoes, aquí o 50 por 4. Boa noite. <laughs> Acababa de acertar a primeira pregunta, sí. Ahora mismo ten 1 millón de euros. máis 190 que xa me tocaron antes, eh? Ahora pode vostede escoller plantarse No, con 1 millón de euros ou xogar pola segunda, que serían 5 millóns de euros. 5 millóns, eh? Son cartos, eh? Son cartos, 5 millóns, sí, para ir tomar algo, iso sí. Xogamos. Vamos, xogamos. Vamos. Imos coa segunda pregunta. Por 5 millóns de euros. Cal das catro provincias galegas non ten mar? Fan manía os galegos de facer preguntas sobre Galicia, eh? Programa da televisión Cual de Galicia. das cuatro? Cal das catro provincias galegas non ten mar? Teño opcións, voulles dicir. Dame as A, Coruña. B, Lugo. C, Ourense. D, Pontevedra. E xa? Xa é así, non há máis? Cual das cuatro provincias galegas non ten mar? Lugo ten mar. Ah, sí? Lugo, sim, mas eu quando era criança fui Conoce ali Lugo? No, nas férias. E por que sabe que Lugo ten mar? Porque eu estive no mar em Lugo, em Sarria, nas vacações. Bueno, estuvo en Sarria. Estou em Sarria, que é na Costa da Luz, Sí. Lucense. Na Mariña Lucense. Lugo ten mar. Usted di que Lugo Lugo ten mar, casi estou certo. Pontevedra. Bueno, Pontevedra está aí Vigo. Está Vigo quando vés de Portugal. Eu unha vez fui en barco, nunha lancha motora, dende Vigo ata Cangas. Mas non sei se era mar. Non sei. Pode ser. O sea que vostede foi a Vigo, que está na provincia de Pontevedra, Sí. en lancha, pero non sabe se é mar, non sabe se era río. Ao mellor, río non era, pode ser que fosse mar, mas fun ás Illas Cíes, pode ser mar. Pontevedra ten mar, entón. Pontevedra, a Coruña, A Coruña, Coruña, Finisterre, a Finisterre. Fin do mundo. O fin do mundo. Fin da terra. Fin da terra, quando acaba a terra. Que ven? En Portugal pode haber azulejo ou adoquín, mas... pode ser auga. Está. Ourense. Vou pedir un comodín, Roberto. Podo pedir comodín? Sí, pode eh? pedir, ten un comodín do 50%, ten un comodín da chamada, comodín do público. Do público. Comodín do público, non? Vou pedir o comodín do público porque xa que estamos na Moi ben, Galicia, xa que estamos na Galicia. A ver, público, cal das catro provincias galegas non ten mar? A Coruña, Lugo, Ourense ou Pontevedra? A votar. Estamos vendo as porcentaxes. Bueno, caeu moi repartido. Mas non entendo que tipo de xente traes ao programa, Roberto. Eu non entendo. No, sabe que pasa, Joao? Que hai público das catro provincias galegas. Entón, o galego é moito de tirar pa súa... Entón, cada un votou pola súa provincia e quedou así 25%, non lle solucionou nada, non? Nai, que os pariu calquera... Calquera Quedáballe aí a... Dicía vostede Coruña, Lugo, Pontevedra, quedáballe vostede aí a duda de Ourense. Ourense teño unha duda, mas sei que Ourense... Duda si ten mar ou non, non? Sí, porque eu sei que o Atlántico non toca Ourense. O Oceano Atlántico non toca Ourense, mas non sei se polo outro lado toca Mediterráneo. Eh? Ourense. Ourense. Pola túa cara vai ser Ourense, Roberto. Ourense. Vou dicir Ourense. Sí. Que há? Que há? Despois do que votaste, calquera se fía de vós. A la madre. Ah. Marcamos Ourense, Joao. Imos marcar Ourense, que... Marcamos Ourense. A ver como ven. Marcamos Ourense como provincia galega que non ten mar. Imos ver. Ten ou non ten mar Ourense? Comprobamos. Aí está, sí. Noraboa. Noraboa, Joao. Noraboa, Joao. Ourense non ten mar, é a única das catro provincias que non ten mar. Pois foi casualidade, mas eu arrisquei, non é? Joao ten agora mesmo 5 millóns de euros. Pode plantarse ou xogar a terceira pregunta por 10 millóns de euros. E igual xogamos por 10, mas... <laughs> Xogamos? É 5 millóns gasto só a fin de semana, eh? Ben, pois xogamos por 10 millóns de euros. Terceira pregunta, pois. Ten sorte que esta pregunta é de Portugal e de fútbol. Ah, pois xa me gusta. Todas da Galiza, todas de galegos, polo No, menos. é Portugal e O fútbol. fútbol é o que máis me gusta a min, Portugal e o fútbol. Por 10 millóns de euros. 10 millóns. Cal é o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? E Ronaldo, cual vai ser? Ah, daba 10 millóns. Ah, regala o diñeiro. Regálame o diñeiro, Roberto. O primeiro Ronaldo. No, Joao, Ronaldo é nome, é o nome é Cristiano Ronaldo. Eso é nome, non é apelido. Ai, fillo da puta. El, non tú, el. Buscamos o primeiro apelido do futbolista do Real Madrid, Cristiano Ronaldo. Ah, está aquí. A. Da Silva. B. Do Nascimento. C. Simões. D. Dos Santos. E, duvido. Ten dúbidas? Teño dúbidas. Entre que duda? Teño dúbidas entre da Silva e dos Santos. Simões sei que non é, senón sería familia miña, né? Sí, do Nascimento era Pelé, Pelé era... Pelé é do Nascimento. Da Silva. Cristiano Ronaldo da Silva. Dubida entre da Silva e dos Santos. Sim. Duvido entre esas duas. Vou pedir un comodín, eh? Ten a chamada e o 50%. O 50%. Vou pedir. 50%, bueno, boa opción, se duda entre dúas. Se duvido dúas, eh? Dubida entre da Silva e dos Santos. Sí. Usamos o comodín do 50%. Ah, non é que vos pariu, eh? Ah, non. Ah, non. Xa. E... Ben, vá. Vale. Devolve-me o comodín, devolve-me. No, non se pode devolver o comodín, No, Joao. pon os nomes, devolve-me o comodín. No, ahora está gastado o Mas comodín. esas son as que eu che dixen a ti. Mala sorte, pero non se pode Pois dame devolver o outro 50 por cento, vamos. 50%. Dame lá outro 50%, vá. Pero se lle dou o 50% quedaría unha máis. Ben, se non me das, véndeme. Cuánto queres polo 50%? Podo vender o comodín. Véndeme. 50 millóns. Dá 50 millóns. Dá 50%. Pero vamos a ver, Joao, si me compro o comodín por 50 millóns, aínda que ganara vostede, quedaría a pré. Mas dá igual, ti dásmos agora e eu devolvo ao final cando gane todo. Va! Sí. Un comodín do 50%, 50 millóns. Débenos 50 millóns, eh? Debo, despois xe dou. Ben, usamos o comodín do 50%. Mas eu pensei que era outra. Cal é o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? Marcamos? Marcamos a D, dos Santos. Seguro? Non estou seguro, mas vou dicir dos Santos. <laughs> Marcamos dos Santos. Por 10 millóns de euros. É dos Santos o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? Comprobamos. ¡Gol! 10 millóns de euros! Ahora voy, Joao. Pasouno mal aí, eh? Oh! Digo máis. Xa me estaba apretando, estábame sudando os xa Joao sabe, Simões, ten vostede ahora mismo 10 millóns de euros. Es Que mío. pasa? Que Débenos vostede 50 que gastou no Sí, comodín. non fai falta que o repitas tanto as veces. Déboche 50 millóns, sí. Entón, xogamos pola pregunta dos 50 millóns? Imos xugar, por Xogamos? Sí. Xogamos polos 50 millóns, Goyo. E quedaría a pré, eh? Mas dá igual, eu quero gañar. Sempre quero gañar. Por 50 millóns de euros. Esta é a pregunta. En que ano comezou a emitirse na televisión de Galicia o popular concurso Supermartes? 1898, 1992, 1993, nunca se emitiu. Ben. Imos coller o telemóvel. Como? Imos coller o telemóvel e imos facer o comodín da chamada, eh? Quere usar o comodín da chamada? Quero, Ten algunha duda ou... No, quédame aí e vouno gastar, Sí, eh? na verdade que tamén ten razón. Usamos o comodín da chamada, non? Usamos, Moi ben. usamos. Pois vostede me dirá, Joao, a quen chamamos? O Zé. Ah? O Zé. O Zé. Aí está soando, o Zé. Espera, espera. Cólgolle, que así chama el de volta e non pagamos. Eh? E que día... Ah, como vai chamar de volta se non sabe? Chama el, que dalle chamada Se non conoce o número, como vai chamar? Marcamos o Zé, dixo, non? Se andas tirando diñeiro, así non vas a ningún lado, Roberto. 50 millóns de euros. Sí. En que ano empezou a emitirse o Supermartes? Sí. Xosé Manuel. Joao, cuánto tempo, como estás, amigo? Muito ben, amigo, mira unha cousa, estou aquí no 50 por 4 e teño que preguntarte unha coisa, a ver si tú podes me axudar a mí, eh? Claro que podo axudar, Joao, pregunta. Quanto é que empezou o Supermartes, Piñeiro? Eso é ben fácil, Joao. O Supermartes empezou no ano 1993. Ok, no 93. Muito obrigado, un abrazo, Xosé Manuel. Saúdos á familia, eh. Abrazo, Joao. Bico Até xa. forte. Chao, Xosé Manuel, chao. Piñeiro era. Era Xosé Manuel Piñeiro, eh. Eu, se quer chamo a miña nai, que seguro que o sabe en Portugal, eh. No, parece boa chamar a Piñeiro para saber en que ano se emitiu o Supermartes. Cal marcamos entón? E cual dixo el? Pero non estaba atendendo. Sí, estaba atendendo, mas tú escoitaste. Cual dixo? Tamén lle podo dicir, usted non estaba pendiente da... Eu sí, mas estaba unha chamada, eu estaba con unha chamada e ali. Estaba a falar polo teléfono, eh. A ver, Super Piñeiro dixo que empezara no ano 1993. 93, iba a dicir eu. Iba a dicir 93. 1993, C, Marco C. Por cinco... Sí, Roberto, sí. Por tú quererme joder a mí, nah. Muito bom. Marcamos a C, Joao. Vamos lá. Sí. Por 50 millóns de euros marcamos a C. Marcamos 1993 como data na que se empezou a emitir o Supermartes. Marcamos. Ah, é bom. 50. Por 50 millóns de euros que nos debe Joao. Que non se gañan todos os días, eh, Roberto. Empezou a emitirse o Supermartes no ano 1993. Comprobamos. Sí. No 92! No, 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 non pode ser. No. Non pode ser, non. No ano 92 empezou. Non, oh, Fillo da puta. Sinto, Joao. Nai que pariu lá. No máximo. Collo eu. Sí. Joao! Mira unha cousa, menos mal que me acabo de dar conta. Non marques o 93, eh? Non! O supermartes empezou no 1992, vale, Joao? Xosé Manuel, sabes que lle digo? Vaste cansar de facer bamboleos, eh? Moi boa noite, señores espectadores. Benvidos a unha nova edición de Quen non quere ser millonario? No programa de hoxe de Quen non quere ser millonario, conocido tamén como 50 por 4, recibimos un concursante moi especial, un cidadán de Portugal, ao que lle vamos chamar portugués, que se chama Joao Simões, e que recientemente lle tocaron 190 millóns de euros na lotería europea. Hoxe vén aquí a concursar con nós para ganar outros 50 millóns de euros, Joao Simões. Boa noite, Joao. Boa noite. Que tal? Como estás? Moi ben. Vaya recibimento, eh? Moi bonito e sin pagar un peso, Roberto, eh? Bueno, Joao Simões, no, dixen ben, tiña Boa apuntado aquí que vostede é cidadano portugués. Son Castelo Branco. Castelo Branco, e tiña aquí anotado que lle tocaron a vostede 190 millóns de euros. Dixen ben, non? Sí, Roberto, sí. Igual non viche a televisión de Galicia esta temporada, entón ao mellor non estás enterado. Pero repítono, eh? O que me fai raro a min que vostede tocándolle 190 millóns de euros que veña a concursar aquí a quen non quere ser millonario, a ganar máis cartos. Ben, porque Por qué? por dúas Por cousas. qué? Dúas coisas. Por qué? Porque dúas coisas. A primeira cousa é que cando un se fai a ter cartos, a gañar diñeiro, que quere máis diñeiro. Non, o carto chama ao carto. E a segunda? E a segunda é porque son João Simões e faço o que me sai dos collões. Ei! Va lá! Bueno, Joao, pois imos entón a comezar a xogar. Recórdolle como vai o concurso, non? Chámase 50 por 4, son catro preguntas para ganar os 50 millóns de euros. Moi ben. Si acerta a primeira pregunta, ganará 1 millón de euros. Si acerta a segunda, 5 millóns de euros. Si acerta a terceira, 10 millóns de euros. E si acerta a cuarta e última, 50 millóns de euros pa vostede. Son catro. Eso é o que veño eu, aos 50. Moi ben. Non quero calderilla. Quere, si quere arrancamos xa ca primeira pregunta? Por favor. Está preparado? Sí? Estou máis Xogamos con Joao Simoes a pregunta, a primeira pregunta do millón de euros. Quen é o autor da famosa frase "O que se minte a sí mesmo e cree nas súas propias mentiras perde o respeto de sí e dos demais. Ao non respetar a ninguén, acaba por entregarse ás paixóns e aos pecados máis baixos, chegando desta maneira a convertirse nunha persoa que nin se quere a sí mismo nin quere as demais, polo motivo de que el se sinte atrapado nun devenir nos acontecementos que el non sabe si é el ou el é o outro?" E... Entendeu a frase? Perdón. Perdón, Roberto. Perdón. Foi-se-me, estaba a pensar se tudo isto será baixo consumo, se non é, o Atlántico non toca Ourense. O Oceano Atlántico non toca Ourense, mas non sei se polo outro lado toca Mediterráneo. Ourense. Ourense. Pola túa cara vai ser Ourense, Roberto. Ourense. Vou dicir Ourense. Sí. Que há? Que há? Despois do que votaste, calcara se fía de vós. A la madre. Ah. Marcamos Ourense, Joao. Imos marcar Ourense, que Marcamos Ourense. A ver como ven. Marcamos Ourense como provincia galega que non ten mar. Imos ver. Ten ou non ten mar Ourense? Comprobamos. Aí está, sí. Noraboa. Noraboa, Joao. Noraboa, Joao. Ourense non ten mar, é a única das catro provincias que non ten mar. Pois foi casualidade, mas eu arrisquei, non é? Joao ten agora mesmo 5 millóns de euros. Pode plantarse ou xogar a terceira pregunta por 10 millóns de euros. E igual xogamos por 10, mas Xogamos? É 5 millóns gasto só a fin de semana, eh? Ben, pois xogamos por 10 millóns de euros. Terceira pregunta, pois. Ten sorte que esta pregunta é de Portugal e de fútbol. Ah, pois xa me gusta. Todas da Galiza, todas de galegos, polo No, menos é Portugal e o fútbol. fútbol é o que máis me gusta a min, Portugal e o fútbol. Por 10 millóns de euros. 10 millóns. Cal é o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? E Ronaldo, cual vai ser? Ah, daba 10 millóns. Ah, regala dinheiro. Regálame o dinheiro, Roberto. O primeiro Ronaldo. No, Joao, Ronaldo é nome, é o nome Cristiano Ronaldo. Ese é nome, non é apelido. Ai, fillo da puta. El, non tú, el. Buscamos o primeiro apelido do futbolista do Real Madrid, Cristiano Ronaldo. Ah, está aquí. A. Da Silva. B. Do Nascimento. C. Simões. D. Dos Santos. E, duvido. Ten dúbidas? Teño dúbidas. Entre que duda? Teño dúbidas entre da Silva e dos Santos. Simões sei que non é, senón sería familia miña, né? Sí, do Nascimento era Pelé, Pelé era Pelé é do Nascimento. Da Silva. Cristiano Ronaldo da Silva. Dubida entre da Silva e dos Santos. Sí. Duvido entre esas duas. Vou pedir un comodín, eh? Ten a chamada e o 50%. O 50%. Vou. 50%, bueno, boa opción, se duda entre dúas. Se dubido dúas, eh? Dubida entre da Silva e dos Santos. Sí. Usamos o comodín do 50%. Ah, non é que vos pariu, eh? Ah, no. Ah, no. Xa. E... Ben, va. Vale. Devolve o comodín, devolve. Perdoa, Roberto. Moi bien. No, pode repetir uma pergunta, por favor? Resúmeme, porque vin que estaba así, bum, bum, bum. Resumo. Resumo yo. Quen dixo a famosa frase o que se fai mal a sí mesmo faille mal aos demais xa? Esa é a frase. Mas tudo de despois, non é? Opcións. A. Mariló Montero. B. Fyodor Dostoyevsky. C. Miguel de Cervantes. D. Brito Simões. Dostoievski. Seguro? Seguro, Dostoievski, sí. Metestes aí a Brito Simões, que tamén é moito dicir tonterías, mas non é el, non. B. B. Fyodor Dostoievski. Seguro? Seguramente, eu como viñas todo con Dostoievski, sei todo de Dostoievski, eu, eh? Aí fódote bien, Roberto? Como viñas con Dostoievski, jódote, eh? Moi ben, pois entón marcamos a B, Fyodor Dostoyevsky como o autor da frase. Tivo sorte ao conocer a Dostoyevsky. Gosto moito de Góstalle, non? Dostoievski, gosto moito, eh? Ben, escribeu ou dixo Fyodor Dostoyevsky a famosa frase, comprobamos. Efectivamente, Fyodor Dostoyevsky. Efectivamente, unha das máis famosas frases de Fyodor Dostoyevsky. Correcto. Ben, Gosto non? moito da súa Dostoievski. nobreza, do seu saber facer, Dostoievski. Moi ben, gracias, Joao. Sempre gostei de Dostoievski. Moi ben. Dende que chegou ao Celta de Vigo, sempre me gustou. No lateral. Sempre. Moito, moito. Xa ten vostede 1 millón de euros. Plántase ou xogamos polos 5 millóns? Planto eu o que, ah. Eu viña a xugar, dalle, viña, va. 1 millón Vamos de pola euros. sí, pola Va. segunda. Sí. Home, 1 millón Vamos. fago eu. Faço eu. Ten que perdonar, Joao, porque sabe que estamos na televisao. Temos que ir a publicidade un momento e xa volvemos A coa dónde? segunda A pregunta. dónde? Publicidade, volvemos ahora con Joao Simões. Quédache moi bonito o zapato rojo sulfatando nas patacas. Ai, que estes días fixo unha calor, pero de chifre. Ricardo. Paco! Pero Xa está. Non contestou. Non contestou, pero ahora cando chega a casa ten unha perdida. Ten unha perdida cando chega a casa xa sabe que chamaron. Oiga, apárteme o coche de aí, hombre, que quero pasar pa diante. Tonto! Pero será mona, carallo! Mona! Moi boas noites de novo, aquí seguimos, recórdolles, póñolles en antecedente, antes de irnos a publicidade, estamos xogando con Joao Simoes, aquí o 50 por 4. Boa noite. <laughs> Acababa de acertar a primeira pregunta, ahora mismo ten 1 millón de euros. Mais 190 que xa me tocaron antes, eh? Ahora pode vostede escoller plantarse No, con 1 millón de euros ou xogar pola segunda, que serían 5 millóns de euros. 5 millóns, eh? Son cartos, eh? Son cartos, 5 millóns, sí, para ir tomar algo, iso, sí. Xogamos. Vamos, xogamos. Vamos. Imos coa segunda pregunta. Por 5 millóns de euros. Cal das catro provincias galegas non ten mar? Fan manía os galegos de facer preguntas sobre Galicia, eh? Programa da televisión Cual de Galicia. das cuatro? Cal das catro provincias galegas non ten mar? Teño opcións, voulles dicir. Dame as A, Coruña. B, Lugo. C, Ourense. D, Pontevedra. E xa? Xa é así, non há máis? Qual das quatro províncias galegas non ten mar? Lugo ten mar. Ah, sí? Lugo, sim, mas eu quando era criança fui ali Conoce Lugo? No, nas férias. E por que sabe que Lugo ten mar? Porque eu estive no mar em Lugo, em Sarria, nas vacações. Vale, estuvo en Sarria. Estou em Sarria, que é na Costa da Luz, Sí. Lucense. Na Mariña Lucense. Lugo ten mar. Usted di que Lugo Lugo ten mar, casi estou certo. Pontevedra. Bueno, Pontevedra está aí Vigo. Está Vigo quando vés de Portugal. Eu unha vez fui en barco, nunha lancha motora, dende Vigo ata Cangas. Mas non sei se era mar. Non sei. Pode ser. O sea que vostede foi a Vigo, que está na provincia de Pontevedra, Sí. en lancha, pero non sabe se é mar, non sabe se era río. Home, rio não era, pode ser que fosse mar, mas fui ás Illas Cíes, pode ser mar. Pontevedra ten mar, entón. Pontevedra, a Coruña, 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 Finisterre, A Finisterre. Fin do mundo. O fim do mundo. Fin da terra. Fim da terra, quando acaba a terra. Que ven? Em Portugal pode haber azulejo ou adoquim, mas... pode ser água. Está. Ourense. Vou pedir un comodín, Roberto. Podo pedir comodín? Sí, pode pedir, ten un comodín do 50%, ten un comodín da chamada, comodín do público. Do público. Comodín do público, non? Vou pedir o comodín do público porque xa que estamos na Moi ben, Galicia, xa que estamos na Galicia. A ver, público, cal das catro provincias galegas non ten mar? A Coruña, Lugo, Ourense ou Pontevedra? A votar. Estamos vendo as porcentaxes. Bueno, caeu moi repartido. Mas non entendo que tipo de xente traes ao programa, Roberto. Eu non entendo. No, sabe que pasa, Joao? Que hai público das catro provincias galegas. Entón, o galego é moito de tirar pa súa... Entón, cada un votou pola súa provincia e quedou así 25%, non lle solucionou nada, non? Ai, que os pariu calquera. Calquera Quedáballe aí a... Dicía vostede Coruña, Lugo, Pontevedra, quedáballe a vostede aí a duda de Ourense. Ourense teño unha duda, mas sei que Ourense... Duda si ten mar ou non, non? Sí, porque eu sei que o Atlántico... No, non se pode volver ao comodín, No, Joao. pon os nomes, devólveme o comodín. No, ahora está gastado o Mas comodín. esas son as que eu che dicen a ti. Mala sorte, pero non se Pois pode volver dame ao outro 50 por cento, vamos. 50%. Dame lá outro 50%, vá. Pero se lle dou o 50% quedaría unha na máis. Ben, se non me das, véndeme. Quanto queres polo 50%? Podo vender o comodín. Véndeme. 50 millóns. Dá 50 millóns. Dá 50%. Pero vamos a ver, Joao, si me compra o comodín por 50 millóns, aínda que ganara vostede, quedaría a pré. Mas dá igual, ti dásnos agora eu devolvo ao final quando gana todo va. Sí. Un comodín do 50%, 50 millóns. Débenos 50 millóns, eh? Debo, despois xe dou. Ben, usamos o comodín do 50%. Mas eu pensei que era outra. Cal é o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? Marcamos? Marcamos a D. Dos Santos. Seguro? Non estou seguro, mas vou dicir dos Santos. Marcamos dos Santos. Por 10 millóns de euros. É dos Santos o primeiro apelido de Cristiano Ronaldo? Comprobamos. ¡Oh, 10 millóns de euros! Ahora vou, Joao. Pasouno mal aí, eh? Oh! Dígolle máis. Xa me estaba apretando, estábame sudando os xa Joao sabe, Simões, ten vostede ahora mismo 10 millóns de euros. Que pasa? Que débenos vostede 50 que gastou no comodín. Sí, non fai falta que o repitas tanto as veces. Déboche 50 millóns, sí. Pois xogamos pola pregunta dos 50 millóns. Imos xogar, por Xogamos? Sí. Xogamos polos 50 millóns, Joao. E quedaría a pré, eh? Mas dá igual, eu quero gañar. Sempre quero gañar. Por 50 millóns de euros. Esta é a pregunta. En que ano comezou a emitirse na televisión de Galicia o popular concurso Supermartes? 1898, 1992, 1993, nunca se emitiu. Ben. Imos coller o telemóvel. Como? Imos coller o telemóvel e imos facer o comodín da chamada, eh? Quere usar o comodín da chamada? Quero, Ten mas algunha duda ou? No, quédame aí, vouno gastar, Sí, eh? na verdade que tamén ten razón. Usamos o comodín da chamada, non? Usamos, Moi ben. usamos. Pois vostede me dirá, Joao, a quen chamamos? Ose. Ah? Ose. Ose. Aí está soando, Ose. Espera, espera. Cólgolle que así chama el de volta e non pagamos. É que dea. Ah, como vai chamar de volta se non sabe? Chama el, que dalle a chamada No, se non registra. conozo o número, como vai chamar? Marcamos Ose, dixo, non? Se andas tirando diñeiro, así non vas a ningún lado, Roberto. 50 millóns de euros. Sí. En que ano